Moi boas tardes, é un placer estar aquí. Tamén ben rodeada nesta sesión na que ademais estamos tamén representadas as mulleres. En particular nesta etapa 6, educación, diversidade e innovación social. Porque falando da Carta de Santiago e dos retos aos que nos temos que enfrontar como sociedade no século XXI, temos que falar de educación. Falábase hai pouco de que a educación era un ascensor social. Eu diría máis. Eu creo que a educación é a arquitecta da sociedade, en particular as mestras, as profesoras e profesores, son os arquitectos desta nova sociedade. Ás veces referímonos de educación como a arma máis potente que pode cambiar unha sociedade. Pero esa educación tamén se ten que adaptar á innovación e necesita a sociedade, sobre todo sen deixar a ninguén fora. Polo tanto, estamos a falar dunha educación inclusiva. Falaremos de problemas, imos expoñer problemas, pero sobre todo imos propoñer solucións. Isto non vai ser, a carta que se escriba nesta etapa non vai ser unha carta de lamentacións, nin unha folla de reclamacións, sino un proxecto de solucións. E falaremos de diferentes obxectivos de desenvolvemento sostible, algún destes obxectivos, falouse algún deles, e nós imos tocar varios, pero sobre todo dous. Primeiro, o 4, educación de calidade, tamén o 10, reducción das desigualdades, educación emocional, tocaremos diferentes puntos. Para todo isto non podo estar mellor acompañada esta tarde. Son dúas expertas en educación que dedican a súa vida profesional á educación. E vou empezar por Ainara Zubillaga. Benvida, Ainara. É directora de Educación e Formación da Fundación Cotec para a Innovación. Xa que falamos tamén das nosas orixes, é de Bilbao, pero traballa, vive en Madrid, é doutora en Ciencias da Educación pola Universidade Complutense de Madrid, e desenvolveu a súa carreira en diferentes institucións universitarias, tanto como docente, investigadora, cargos de xestión. E entre as súas vías de investigación destaca a formación educativa, a do profesorado e a utilización didáctica da tecnoloxía en contornos de aprendizaxe inclusiva. Ten un perfil perfecto para esta mesa. Alicia Tojeiro, benvida. Cando preparábamos esta mesa, Alicia dixo: "Eu sou simplemente mestra". Eu dicíalle: "Simplemente mestra. Espero que o diga porque sendo simplemente mestra xa es moitísimo, non porque sexa pouco, senón porque efectivamente as mestras, especialmente as de primaria, son esas persoas que nos axudan a formarnos profesional e personalmente. E non é só simplemente mestra, é maestra especialista en educación infantil e primaria, con máster en atención temperá, formación relacionada co campo dos traballos por proxectos, inteligencia emocional, algo moi importante, experta en filosofía para nenos, en aprendizaxe constructivista, en disciplina positiva para familias, en educación emocional. Ademais é autora e coautora de varios libros como No dejaré de buscarte, Ortografía con rima en el 2, Escuela Misión Imposible, entre otros. Y además, para los que no lo sepan, E ademais, por se non sabedes, é a mellor docente de España de primaria do 2020, que é un recoñecemento outorgado polos premios Educabanca. Así que non podo estar mellor rodeada esta tarde. Benvida. Eu creo que estamos encantadas de estar aquí. E coordinados pola magnífica Megapazos, que tampouco podemos estar mellor acompañados. Ben, eu preséntome, son Ana Freire, son enxeñeira doutora en informática pola Universidade da Coruña, pero non son destas enxeñeiras que quedan aquí, non sei se afortunada ou lamentablemente, pero dende hai 6 anos traballo en Barcelona, na Universidade de Pompeu Fraga, son investigadora docente en graos, en másteres posgraos, e cun campo de investigación moi enfocado á innovación social. Últimamente dedico o meu tempo de investigadora á inteligencia artificial aplicada á saúde mental, en particular a estudiar estes problemas en redes sociais. Sí que somos conscientes neste traballo de todo o que temos que facer a nivel de educación emocional e saúde mental, sobre todo na xente máis nova, o colectivo de adolescentes. Pois tras esta breve presentación empezamos coa parte máis importante, que vai ser este diálogo que vos vai entreter durante esta próxima hora, en o que espero que participades tamén ao final coas vosas preguntas. Nunha situación como a que nos atopamos agora, pospandemia, non podo evitar falar dos retos ao que nos enfrontamos nesta pandemia. E, sobre todo, non só presentando problemas, senón tamén vendo como podemos solucionalos nun futuro, como podemos estar preparados para outra futura pandemia. Gustaríame empezar coa experiencia de Alicia. Ti cantos alumnos tiveches durante a pandemia? Tiñamos a ratio 25. Coa chegada da pandemia enfrentácheste non só un reto enorme, que foi dar clases dende a clase, senón, o sea, non só 25 alumnos, senón 25 familias, porque iso pasou a ser un dos retos máis grandes. Como se enfronta unha mestra a unha pandemia e, polo tanto, a esas 25 familias? E cales dirías ti que foi o primeiro gran reto? Para empezar, creo que todos temos claro que a chegada do COVID-19 supuxo para todos, para o mundo en xeral, pero por suposto para a educación, unha oportunidade de parar, pensar e reflexionar sobre o que estamos facendo e se íamos polo bo camiño, se realmente estábamos preparando os nenos para ese futuro que de repente se converteu en presente. Tivemos que parar, que pensar, e decatámonos de que algo que parecía xa evidente na sociedade en xeral, que a tecnoloxía era parte xa da nosa vida, chegou de repente esa evidencia á escola. E incorporar a tecnoloxía converteuse nunha prioridade, tiñase que converter nunha prioridade dentro das aulas. Usar tecnoloxía era máis que aprender un proxector, mandar un vídeo, usar un correo electrónico. Ser tecnolóxico era máis que iso. Chegada a esa necesidade, os docentes tiñamos varios retos. O primeiro era ver que ferramentas podíamos utilizar e aí falamos dende o software, o hardware, dende que ordenador podemos utilizar para comunicarnos con o noso alumnado, ata que ferramentas podemos usar para motivalos, para comunicarnos, para enviar o documento, para recibir ou para avaliar. E non só iso, senón que de repente cambiou o escenario. O escenario no que nos movíamos xa non era de ti a ti, na aula, de linguaxe cooperativa, en equipo, podías estar cos teus alumnos, achegarte a eles, senón que era un escenario virtual e totalmente diferente ao que estábamos afeitos. Aparte diso, o reto era poder chegar a todos os nenos, porque sabíamos que non todas as familias dispoñen desa tecnoloxía ou dese acceso a internet, e a educación é un dereito constitucional, todos tiñan ese dereito, todos temos a obriga de facer chegar esa información. Ante ese escenario tan variopinto no que a comunicación coas familias que se sentían desbordadas nun momento determinado converteuse nun momento difícil en o que se nos exixiu sermos creativos e sair adiante. Ante estes retos, tiñamos dende a propia Consellería, dende a propia Galicia, é certo que había ferramentas funcionando, como o Disgal, onde se facilita aos nenos os seus propios ordenadores persoais, aí que moitos fogares xa estaban abastecidos desa tecnoloxía, desa base, para poder acceder ao contido e ás aulas virtuais. Pero tamén é certo que iso non pasaba en todos os chanzos. Eu estaba en cuarto de primaria e non tiña ese acceso. Unha das solucións para min pasou ou pasa por ter a posibilidade de formar o profesorado en toda esa tecnoloxía, en todas esas facetas, en todo ese gran mar que temos, no que hai moitas ferramentas, pero que moitas veces non sabemos nin cales usar, nin como manexalas, nin como acompañar o profesorado neste paso. Porque moitas veces queremos facer, queremos innovar, iniciarnos nisto, pero despois dentro das aulas senteste soa ou non sabes como poder seguir. Para min as solucións eran, en primeiro lugar, abastecer os fogares, que todo o mundo puidese ter un suporte co que poder traballar, que existan aulas virtuais onde se poida colgar o contido e poñer o contido en liña ou fora de liña e que eses contidos estean adaptados a moitos alumnos. Neste caso había familias ou fogares con nenos con déficits auditivos ou visuais. Eses contidos teñen que estar preparados para todos. Paréceme superimportante isto que dis, ademais de pollo e formación do profesorado. Non é que o profesorado sexa o único responsable da formación das persoas, do alumnado, senón que o propio profesorado debe estar formado. E a impresión que me dá é que non recibe aínda todo ese apoio que lle compre. Realmente en Galicia hai moita formación, moita oferta para formarse en cursos en tecnoloxía. O problema é que isto depende moitas veces que se fai fora do horario lectivo, depende do profesor. Se queres formarte niso, como hai tanta oferta de todo, podes te formar en moitas cousas, e moitas veces non se prioriza, ou non hai tempo. Aínda moito profesorado é muller, como antes falaban as nosas compañeiras na mesa anterior, e é verdade que tes que programarte para cando me vou poder seguir formando. Eu creo que esa formación debería ser obrigatoria, a ser posible dentro do noso propio horario, para que todos tives esa base, porque é fundamental formarnos en tecnoloxía, saber que ferramentas usar e como utilizalas, e tamén ter ese apoio para cando sintas que non podes, que saibas a quen recorrer. E como dicían as compañeras de antes, que sexa un ámbito non moi afastado, non se trata de que poida vir unha persoa dentro de 15 ou 20 días a botarche un cable, sino que sexa alguén próximo, que poidas ter unha rede próxima ou multidisciplinar para sentir ese apoio. Como ves ti, Ainara? Tes tamén unha perspectiva global da educación, dos programas de educación que se están levando a cabo e os retos que se afrontaron durante a pandemia. Que outras solucións ves ti neste eido? O COVID foi unha proba de estrés para os dous principais sistemas do estado de benestar, o sanitario e o educativo. Non estou segura de que os dous saísen de maneira parecida desa proba de estrés. Educación tivo un problema de recursos, de falta de equipamento, creo que non tanto de faltas de ferramentas, creo que as hai, pero sí que isto ten que ver co segundo problema, que é a formación. Os mestres non están formados. Isto é un pouco a entoación de mea culpa da Facultade de Educación, da que eu formo parte tamén. Os plans de estudo de magisterio non están, neses plans non está recollida unha formación docente inicial, onde as únicas cousas onde vai estar a aula de futuro é tecnolóxica diversa. E son dúas dimensións que adolecen moito, os plans de estudios adolecen delas. Non contan con elas nos diferentes graos, primaria, secundaria. Recursos é a primeira cuestión, capacidade para poder seleccionar os recursos segundo o teu proxecto educativo, toma de decisións pedagóxicas, non tecnolóxicas, que me temo que é o que está agora predominando. Hai unha terceira pata, que é o centro. Esta crise someteu, saíron mellor aqueles centros que funcionan de maneira colectiva, que teñen un proxecto de centro compartido e que non son simplemente a suma das individualidades da aula, que é unha cousa que ocorre en outros moitos centros. Cando hai un proxecto común, despois do xoque inicial que supuxo o peche de escolas entre 11 e o 13 de marzo para todos, máis ou menos para a Semana Santa eses centros xa estaban funcionando. E durante o curso COVID, cun altísimo grao de traballo en verán por parte dos equipos de directivos, tamén o digo aquí en recoñecemento, pois puderon salir. E aquí o componente do colectivo marcou tamén unha diferenza significativa e puxo en valor o que supón o traballo colaborativo do docente, que tamén é unha das materias pendentes do profesorado español se atendemos os estudios internacionais. E agora que toca? Para mí hai dous grandes gañadores da pandemia. Unha escola como institución, decatámonos de que a escola non é sustituíble. Así como antes houve un discurso tamén empuxado polo desenvolvemento tecnolóxico de que se era posible que as tecnoloxías sustituísen unha parte do que ocorría na escola cos profesores, pois non, non é posible. A escola é un espazo de aprendizaxe, de socialización, de vivencia, de experimentación, de igualdade de oportunidades, e iso non o pode sustituir a pantalla. Que esta foi a segunda gran lección. A tecnoloxía permitiu moitísimas cousas, minimizou significativamente a perda de aprendizaxe, pero tamén vimos ata onde puido chegar e ata onde non vai chegar xunta, nunca, por moito que se desenvolvan os robots, a inteligencia artificial, etc. Necesitamos estar na escola, construir escola, ser escola. E agora toca definir que imos facer coa tecnoloxía e que imos facer cando esteamos todos xuntos. Como combinamos estas tres dimensións de espazo, presencial e remoto, tempo, síncrono e asíncrono, e interaccións profesor-alumno, entre alumnos, con familias, en grupo, traballo autónomo? Como manexamos estas pezas? É moi interesante iso que comentas, porque antes, cando viñamos andando, Alicia máis eu falábamos de que o ano pasado, dar clases de maneira remota, había un problema moi importante que era o perder ou non detectar eses alumnos que non che seguían porque tiñan máis interacción cunha parte da clase, con aqueles que son máis curiosos, etc. Pero é moito máis difícil detectar aqueles alumnos que non te siguen ou que non quedan atrás, porque non lles podes ver a cara, nin podes ver o que están facendo, non podes ver a súa libreta, o seu papel. Isto pode crear realmente unha fenda importante. Falamos de formación do profesorado, moita formación digital, tecnolóxica, pero tamén gustaríame falar de outras perspectivas de formación que lles podemos dar ao profesorado e que creo que non se está facendo. Vos podedesmo confirmar ou non. Un pouco por deformación profesional, pero xa vos comentei que traballo no ámbito da formación profesional aplicada á saúde mental, facemos análisis de redes sociais, de como se expresan os usuarios, depresión, estrés, ansiedade, ou casos máis graves, como as tendencias suicidas, as autolesións, etc. Estudando isto, decatámonos de que despois da pandemia agravaronse moitísimo os casos deste tipo de problemas mentais en xente nova, porque son eles os que maiormente se expresan en redes sociais. Neste tema teño unha experiencia persoal na universidade. Detecté unha vez un alumno que sempre iba de manga longa, pero unha vez nun exame, supoño que polo estrés do exame tiña calor, remangouse, e eu vin unhas marcas de cortes, de lesións. Eran cicatrices xa curadas. Pero saltou unha alarma dentro, saltou unha alarma, consultei coa terapeuta da escola, con outros profesores, e había algúns profesores que me preguntaron: "Que son autolesións e como recoñeciches que é autolesión?" A min paréceme moi grave, porque paréceme que a saúde mental vai ser a próxima pandemia, pero na solución ou na mellora da nosa saúde mental temos tamén unha responsabilidade como sociedade de apoiar e entender cando unha persoa pode necesitar axuda. E é fundamental, sabendo que estes problemas se están xerando e desenvolvendo en xente nova, e que o profesorado teña formación para detectar cando unha persoa pode ter un tipo de problema e non tan evidente como este. Para min era evidente, para outros profesores non. E, por certo, agora esta persoa está con apoio psicolóxico proporcionado pola universidade. Pero se cadra problemas que non teñen unha característica tan evidente ou non che dan pistas tan evidente como pode ser unha depresión, un trastorno da conduta alimentaria, credes que se está dando realmente este tipo de formación en temas de saúde mental, en temas de educación emocional? E Alicia, como experta en educación emocional, ves esta carencia? Hai moitos eidos nos que necesitaríamos actuar, porque somos moi complexos e necesitamos formarnos sobre moitas cousas. Pero, sen dúbida, falando un pouco de que necesita a nosa sociedade, a sociedade da hora, non a do futuro, senón da que se converteu no agora. Unha parte é a emocional, porque vimos, comprobamos que se trata de saber, pero tamén de poder ser, é dicir, de creer nun mesmo, de resistir, de perseverar, de asumir tantas cousas que moitas veces a escola non nos ensinou, entre as que eu me inclúo, non nos ensinaron esta parte. Necesitamos aprender a manexar a tecnoloxía, por suposto, é unha prioridade na escola, pero tamén esta pandemia demostrounos que a tecnoloxía nunca poderá sustituir a humanidade, o que nos fai humanos, que son os valores. Eu sempre que fago escola, teño que dar lingua, matemáticas, naturais, pero ante todo son mestra e ante todo estamos como persoas. Se un alumno chega cun conflito na súa casa, chega ás aulas con ese conflito, si sei que ten un conflito, non porque me mostra, sino porque moitos nenos non manifestan ou non queren manifestar como están, pero ti a través da comunicación e da observación, porque ti tes que ter de todos os sentidos, tes que ter emoción e sentimento, a partir diso ti escoitas e podes detectar. E se detectas algo, tes que actuar. Da igual que sexa a hora de lingua, podes utilizar iso para a de lingua, para aprender a ser, a convivir cada vez máis, para acabar co acoso, con estes problemas que mencionaches de saúde. Fai moitísima falta na sociedade a tecnoloxía, pero tamén esta parte, este rol humano de acompañar os nenos, de que crean neles, de que poidan arriscar. Cantas horas fixen o día de nai, entre comiñas, de facerlles ver que hai que crear nun, que non pasa nada por equivocarse, a través de distintos exemplos, de vídeos, de roleplay, de conversas, de cousas que lles pasaron, a través da arte, porque isto é realmente o que é importante para a nosa sociedade futura, porque é a sociedade do agora, xa non é do futuro. Hai que formarse sobre isto, sí. Hai que formarse. Outro día estaba nun congreso de educación emocional e dicían que o acoso escolar era un problema de falta de empatía, que con educación emocional se podería suavizar. E que moitas veces nas aulas non temos tempo para isto. E que isto é o tempo que hai que investir nisto se queremos unha sociedade máis sa, unha sociedade mellor. Porque a nosa sociedade pode avanzar coa tecnoloxía, con cuidado do medio ambiente, co cambio climático, hai que lutar contra o cambio climático, pero ao final as persoas necesitamos estar ben, necesitamos esta calidade de vida, e non pode haber calidade de vida se ti non estás ben. E se ti non estás ben, reaccionarás mal cos demais. Hai que empezar porque os nosos alumnos se encontren ben, que os docentes saiban como poder axudalos. Hai que ser psicólogo, hai que ser economista, hai que ser tantas cousas, hai que formarse en tantos campos. O que imos estar creando, senón, tamén é unha educación que non faga caso destas desigualdades sociais que se poden crear. Inicialmente, cando falamos de desigualdades en educación, o primeiro que se nos ven á cabeza ás veces é esta falta de conectividade, que en zonas máis rurais non pode seguir unha clase online, ou do acceso a certos dispositivos. Hoxe vimos que ata agora había un ou dous ordenadores por familia, que hai que non ni sequera ten un. E obviamente iso fai prácticamente imposible seguir algo. Pero este é o labor máis importante que existe en canto a educación e desigualdade social, ou que outras fendas poderías identificar ti? Nos, o pouco tempo de que empezou a pandemia, que se pechasen as escolas, lanzamos varios informes en Decotec. Un deles era sobre as fendas. Nos diferenciábamos, non é unha diferenciación nosa, xa viña esta de Fernández Enguina, un especialista en educación que diferenciaba entre tres fendas: a de acceso, de uso e escolar. A fenda de acceso é a que todos nos ven á cabeza: ter ou non ter tecnoloxía, cantos ordenadores ou dispositivos. hai nunha casa. A brecha de uso, a fenda de uso, ten que ver coa calidade na autorización desas tecnoloxías. Tamén incluía o número de horas. Ese análise fixémolo con datos do informe PISA de 2018. Isto é previo á situación de pandemia. Nestas dúas primeiras fendas, a de acceso e uso, había unha variable que influía claramente, que era a socioeconomía. A menor nivel educativo, maior falta de recursos tecnolóxicos, pero en uso, en cambio, maior número de horas conectado a pantallas. Aquelas familias menos desfavorecidas teñen menos capacidade para ofrecer alternativas de ocio saudable aos seus fillos. E a terceira fenda, que era a que Anguita sempre di que era evitable, que é a escolar, que ten que ver con como os centros educativos teñen recursos e o profesorado está formado para afrontar un escenario de digitalización do proceso educativo. Non necesariamente online na súa totalidade, pero onde a tecnoloxía está integrada. E aquí vimos que por riba da variable socioeconómica estaba a variable da titularidade. É dicir, a rede pública partía nunha situación de desvantaxe fronte aos colexios concertados e privados para poder afrontar, tanto en formación como en recursos, todos os retos aos que se enfrontaba unha educación digital. Son tres fendas. Eu creo que a que se está poñendo foco dende a política pública é na de acceso. Agora mesmo hai un reparto de dispositivos que parece que caen do ceo, os fondos europeos se están indo cara aí, e a mí o que me preocupa non é só que se pense que con iso se amaña o problema, isto é o que me preocupa, porque non se amañou o problema, é porque ademais é unha cara do problema, pero non é a fundamental. O uso pedagóxico, e volvo á formación docente, e tamén as habilidades, as competencias digitais da poboación. Outro estudo que lanzamos a finais deste ano sobre habilidades digitais da poboación e cales eran as variables que máis influían para ter máis ou menos habilidades digitais, a educación era o factor determinante, a maior nivel educativo, maior nivel de habilidades digitais, e digo que no ranking que se fixo nun informe que tiñamos co Instituto Valenciano de Estudos Económicos, Galicia, xa que estamos en Galicia, era a última do ranking en poboación con niveis máis baixos de competencias digitais. Eu aquí quería facer unha puntualización sobre o que está dicindo Inara. Eu quero dicir que tamén hai que formar as familias nese bo uso dos ordenadores, porque efectivamente dotámolas de ordenadores, teñen ordenadores, pero moitas veces as propias familias non son conscientes de en que se están investindo as horas. E, sobre todo, falamos de desigualdades sociais. Hai familias con boa formación que teñen esa capacidade de decir: "Non, usas o ordenador para que o usas, 2 horas eu controlote", e outras que porque teñen que ir traballar, porque teñen un horario raro, as horas quedan sós na casa, consumen durante máis horas e fan un mal consumo desa tecnoloxía. Tamén falábamos de que logo de dotar os centros destas ferramentas, moitas veces non é problema de dotación, é problema ás veces de querer e ás veces de acompañar. Por exemplo, tes unha ferramenta, vala usar, estás disposta, tes toda a boa vontade do mundo, de repente non vai. Empezaches o proxecto, estás motivadísima, usando o teu encerado, de repente non vai. Como profe, senteste perdida, e moitas veces iso que fai que non haxa máis innovación ou máis uso da tecnoloxía dentro das aulas, por medo ao fracaso, a ver se non me vai dar tempo, se me vai fallar, se os pais van ver que non sei. É importante, tamén falo por min e polo que eu vexo, é importante este acompañamento, non só esta formación que ti vaste formar en inteligencia emocional ou en TICs, recibes esa formación, senón que o mellor esa formación. Logo de que che a dan e que pasa un tempo aí, ata que vas a aplicar, e cando vas a aplicar volves estar soa. Quizáis non é un problema tanto só de que non haxa cursos ou de que non haxa dotación, porque hai, e hai moito investimento, polo menos en Galicia eu digo que hai moito, e que se fixo moito en pospandemia e durante a pandemia para que estes recursos chegasen a todos. Creo que aquí en xeral se está investindo ben. Outra cousa é que moitas veces falta ese momento de apoio, ese acompañamento, de saber como é agora quen chamo, e como que dicían as nosas compañeras de antes na metáfora do bosque que puña Adela, as dúas compañeras da mesa anterior, esa metáfora de que todos nos necesitamos, e eu creo que se o docente é importante para botar a andar iso, un informático tamén, os distintas ese equipo multidisciplinar é fundamental para que poidamos chegar ao éxito que é o que estamos buscando, que a educación funcione. Dotar os centros educativos de perfis distintos, iso sería maravilloso. Para que nós non teñamos que ser expertos en todos. Se estou facendo un proxecto de algo, necesito un informático nese momento, poder ou informática, poder contactar con ela, un fotógrafo, unha fotógrafa, o perfil que necesite, poda saber a quen teño que recurrer para que me axude. Hai falta de orientadores en primaria, secundaria, en nivel universitario, como vedes isto? Sí, claro que hai falta de orientadores e cada vez máis unha necesidade de que sexa unha figura moito máis presente e máis integrada na dinámica dos centros e no día a día dos alumnos. Por exemplo, agora que a formación profesional está crecendo e hai un discurso moi potente sobre a panca que pode ser a FP como ferramenta de progreso, de digitalización de país, etc., os orientadores teñen moito que ver niso, nesa orientación cara a formación profesional. E agora o rol de orientador, isto calquera orientador seguro que o explica mellor que a min, non é un orientador como vivíamos o mellor nós, se tivemos esa experiencia na escola, que era: "A ver, ciencias ou letras, que queres estudar?" Non, ahora é unha orientación vocacional, de proxecto de vida. Ti xa non preguntas a un rapaz "que queres estudar?" A cuestión é "que queres facer na vida?" Vamos ver que itinerarios hai entón. Evidentemente a universidade é un, pero non é o único, ni moito menos. As opcións son enormes. É máis unha idea de proxecto vital. No Reino Unido, por exemplo, ten un proxecto moi interesante de formulacións de orientación integrados no centro que son un precedente ao que podemos mirar. Tamén falamos de educación destinada á xente nova, primaria, secundaria, universidade, pero vou vos presentar uns resultados que publicou a Comisión Europea no Índice de Economía e Sociedade Digital do 2020, onde se realiza o rendemento digital de Europa facendo un seguimento dos avances dos Estados membros na súa competitividade digital. Estuda cinco grandes bloques: a conectividade, competencias digitais, uso de Internet polas persoas, integración das tecnoloxías digitais por parte das empresas e servizos públicos digitais. España ocupa o posto número 11 entre os 28 Estados membros da Unión. Creo que tamén estaba Reino Unido, número 11 de 28. Ben, podíamonos case felicitar, non está mal. Ademais, ocupa o segundo posto da Unión Europea en materia de servizos públicos digitais. Isto é algo moi bo. Grandes felicitacións, pero contrasta moito con esta outra cifra. España está por debaixo da media da Unión Europea nos indicadores de capital humano. Isto que significa? Que case a metade da población española, case a metade, carece aínda de competencias digitais básicas. Non estamos falando de que saiban o que é a inteligencia artificial, senón de que saiban facer a declaración da renda online ou enviar un email. O 8% nunca utilizou Internet. Isto significa un ritmo moi diferente de digitalización entre a administración pública e a sociedade en xeral. Porque se digitalizamos moitísima administración pública, pero despois máis do 50% ou 50% non pode utilizar este servizo, estamos creando unha fenda enorme. Un problema pode ser a participación cidadá. Hoxe en día hai moitas aplicacións onde se toman decisións a nivel da cidadanía, voto diferentes iniciativas. Moitas destas iniciativas lévanse a cabo a través dunha páxina web. Se prácticamente o 50% da poboación non pode utilizar estas aplicacións, xa podemos imaginar que só aqueles colectivos máis avanzados e máis formados digitalmente serán os que tomen decisións. Precisamente un deses colectivos vulnerables é a terceira idade. Antes falábamos da terceira idade como un colectivo que temos que incluir nesta innovación social que nos está demandando esta digitalización. E creo que realmente a educación ten un gran potencial para axudar a terceira idade, e non só a terceira idade, tamén outros colectivos que non están tan formados. Por exemplo, en Estonia, Estonia é o país máis digitalizado de Europa, inda que hai uns anos prácticamente ninguén oía falar de Estonia, pois lévanos moitísimos anos de vantaxe. Os cidadáns de Estonia utilizan máis de 300 servizos digitais para dar de alta unha empresa, para receitas electrónicas que aquí temos, para centros de saúde, temas xurídico, etc. Máis de 300 servicios digitais. A mediados dos 90, xa daquela, que aquí aínda estábamos coa máquina de escribir en vez de ordenador, Estonia introduciu o problema Tiger Lead, que se centrou en brindar en acceso á tecnoloxía e conectividade de banda ancha a todas as escolas. En o 2001, todos a xente nova tiñan acceso nas súas escolas a internet. Houve un esforzo inmenso. É un país pequeno, pero houve un esforzo tremendo en educación. A educación foi a base de que Estonia se convertese no país máis digitalizado de Europa. E en particular formación ou educación a formadores, a profesores, a docentes e a terceira idade. Por que? Porque son os colectivos que uns non poden quedar excluídos e outros estánse formando para formar outras persoas. Daquela, quero vos preguntar como vedes vos o papel da educación como ferramenta transformadora e inclusiva para colectivos como, por exemplo, a terceira idade. Coñecedes algún proxecto neste ámbito ou que podemos facer? Que podemos achegar dende a educación? Eu penso que, por exemplo, é complicado, pero unha das actividades que se poden facer dende as escolas e que se pode levar facilmente adiante sería utilizar a metodoloxía na que o alumnado presta un servizo á comunidade, por exemplo, a terceira idade. Como estas novas xeracións que estamos creando, que poidan saber ou que manexen a tecnoloxía, poden formar a outras persoas máis vellas, fomentando as relacións interxeracionais con proxectos deste estilo. Por exemplo, dende esta área é dende a que máis pese dá, porque sí que coñezo algún caso, non aplicado exactamente á tecnoloxía, pero sí de fomento, casos de fomento de relacións interxeracionais entre alumnos de ESO ou de bacharelato que acoden ao centro a formar os avós para ensinarlles xogos, etc. Sempre hai un feedback. Non é unidireccional, senón bidireccional. Podería ser unha estrategia a utilizar, unha aprendizaxe deste tipo. Sí, hai varias experiencias de aprendizaxe e servizo vencelladas coa terceira idade. Eu lía unha nesta semana en Cataluña de a xente maior vai a un instituto. Estaba focalizado en rapaces en risco de abandonar o sistema de terceiro ou cuarto da ESO e traballaban conxuntamente, os maiores transmitíanlles os seus coñecementos sobre o barrio e as tradicións, e a historia, a evolución que coñecer o barrio, e eles axudábanlles. Na parte da alfabetización digital. Nos en Cotec hai un par de anos, a través do programa de Innovación Aberta, un dos proxectos que foron seleccionados foi en Ourense, era un taller interxeracional. Xuntábanse rapaces e xente maior en laboratorios de co-creación e aí xerábanse solucións con impresoras 3D, con drons, con realidade virtual. Foi un espazo de encontro. Ao final, este tipo de iniciativas creo que o potencial que teñen é que a xente maior non só recibe, senón que tamén achega. Para min este é o valor diferencial destas propostas. Non só simplemente receptores, téndesnos que ensinar como é a tecnoloxía, senón que hai unha parte da nosa vivencia, da nosa vida, da nosa experiencia que tamén podemos transmitirvos a vos. Aí é onde realmente esa relación interxeracional fortalézase. Bueno, espero que isto teña repercusións tamén en termos de relacións interxeracional, que se pode trasladar a outras relacións da realidade. Eu quero contar un exemplo persoal, que é un proxecto precisamente en cuarto, antes de que nos pillase a pandemia. Este proxecto titulábase "Ti sí que vales", emulando o programa de televisión. Alumnos enviaban unha carta ao centro que temos en Oleiros, ao centro de xeriatros, enviaban unha carta aos abuelos, aos avós, de maneira periódica, invitándoos coa colaboración da terapeuta dali do centro. Pudimos recoller datos, sorprendelos de maneira periódica, enviándoos unha carta e convidándoos a participar nun teatro. Nos íamolo sorprendendo e logo acudíamos ao centro a unha das ocasións para compartir determinadas actividades. Un avó tocaba a guitarra e os nenos aprendían canción para cantala xusto, ás veces bailábamos xuntos e eles dende a cadeira de rodas. Era unha maneira de xerar moi boas emocións, moi boa sincronía, ensinar valores, isto dende a área de lingua. Isto normalmente préstase dende a área de valores que existe na educación primaria. Temos unha materia que é valores e tamén existe esta mesma materia na ESO. Creo que é unha que iso dalle pé aos profesores para facer este tipo de actividades. Pero iso é super importante porque así a terceira edade séntese moi útil porque ve que ten moito que transmitir. Eles ensinaba a bailar, cancións da súa época, algunhas poesías que recitaban, outra recordo que era un pase de modelos, nutríanse entre ambos, contábanlles o que cosía, como cosía. Este tipo de programas, vexo que ti comentabas que as persoas maiores asistían ao instituto, por exemplo, hai o mesmo acceso a persoas que viven en cidades ou en localidades pequenas? Teñen este tipo de centros ou iniciativas ou persoas que non? Eu creo que, non, que na contorna rural é máis simple, é bastante común en escolas rurais, que precisamente unhas vantaxes dos CRA é a proximidade coa cidade. A escola forma a vila e a vila forma a escola. Entran e saen da escola con moitísima máis cotidianeidade que seguramente as escolas urbanas. Eu en escolas rurais teño coñecido experiencias clarísimas onde efectivamente non só se formaban parte do día a día, senón que tiña moito que contar, e o que contaban formaban parte do desenvolvemento curricular, e esa sinerxía prodúcese dun xeito moito máis simple. Isto abre un fío de esperanza ás escolas unitarias, que hai moitas escolas unitarias que están un pouco dispersas, case o ideal para a educación dende o meu punto de vista, porque aí mestúranse moitas edades, os alumnos. Para mí un dos grandes problemas é como temos montado o sistema, en plan, o caixón dos 9 anos, o caixón dos 10 anos, se cadra tes 9, pero non tes 9, tes 10, ou ao revés. Isto que dicía a compañeira anterior, Ser maior non significa ter unha mente de maior, ni unha mente de pequena, ses pequeno, significa ter un corpo. Nestas escolas comunitarias creas esa comunidade dun docente coa nai, co pai, coa avoa, co primo, co maior que aprende do pequeno, o maior que alimenta o pequeno, que o axuda. É algo multinivel, que están xuntos, e teño coñecido escolas que son seis alumnos de 6 a 12, toda a primaria metida. O número de alumnos adoita ser menor e máis manexable, tamén menos familias coas que lidar. Eu poñería en valor a escola rural. É referente en innovación en moitas cousas. É un foco o que hai que mirar. Eu quero dar un voto ás familias, porque ás veces parece que sempre hai este enfrontamento entre docentes e familia, como que somos dous bloques diferentes, e eu non estou de acordo. Bueno, as familias e as escolas queremos o mesmo para os nenos, queremos que aprendan, queremos que se sintan ben, que se porten ben, que medren, que se formen como persoas da mellor maneira posible. É verdade que a veces falla a comunicación entre nós e parece que haxa este enfrontamento, pero hai que comprender que loitamos polo mesmo e que o profesor sempre quere chegar a entender a familia e supoño, espero, e como nai que son, quero tamén entender o profesor, e mentres non haxa este camiñar xuntos, que é fundamental, camiñarmos xuntos, o que mesmo que pasa dentro dunha familia, cando hai pensamentos distintes, é máis difícil aprender, conseguir o obxectivo. As familias moitas veces teñen moita razón no que din. Eu tamén son nai e tamén teño que dicilo. As familias saben e cheiran. Imos falar do futuro da educación. Xa vimos algunhas pistas para solucionar certos retos, pero faremos tamén un pouco de futuro. Comentaban antes que neste proceso de digitalización vanse destruir moitos empregos. É certo, como experta en tecnoloxía, é certo. Pero tamén se ve moito máis ese titular que o titular de cantidades que vai crear a tecnoloxía, que está creando, en particular, centos de miles de postos de traballo no ámbito tecnolóxico que quedan desertos cada ano en Europa por falta de persoal especializado. E non é que a xente nova non queira estudar tecnoloxía, parece que iso que pasa, senón que cada ano hai máis demanda, pero o sistema universitario español non é capaz de absorber isto. Velaquí uns datos. O ano pasado, máis de 16.000 estudantes se prescribiron para cursar Enxeñería Informática como primeira opción en toda España, segundo o Ministerio de Universidade. Pero só o 60% deles puideron finalmente matricularse porque as universidades españolas contaban só con 9.781 prazas para esta titulación, cando ademais é unha titulación que prácticamente non ten desemprego. Esta demanda non é que fose algo puntual, senón que se incrementou de maneira exponencial durante os últimos anos. Polo tanto, o informe Empregabilidade e Talento Digital asegura que nos últimos 10 anos as universidades españolas deixaron fóra a 20.914 potenciais alumnos que quedaron sen praza nunha carreira deste estilo. Ademais, dentro destas cifras, agóchase unha tendencia de xénero. A maior parte das persoas que solicitan estas carreiras son homes. E dígovolo con coñecemento de causa, porque en enxeñería informática na miña universidade as mulleres representan como un 12%, e no resto de enxeñerías igual, menos en biomédica ou nun caso de éxito que tivemos depois de moito esforzo, que foi ciencia de datos. Hai menos mulleres estudando estas carreiras, polo tanto as mulleres pode quedar fora das grandes oportunidades laborais das que falamos e, en consecuencia, haberá un nesgo social, unha fenda digital bastante importante durante os anos vindeiros. As causas: por exemplo, o sistema universitario, que non é capaz de absorber tantas prazas como as que se demandan. Habería que repensar un pouco que estamos creando profesionais en sectores onde o desemprego moi alto e non somos capaces de dar formación. A estudantes que queren chegar a poder cursar chegar a estes postos de traballo que se van crear. Este sería un destes problemas e gustaríame coñecer a vosa opinión respecto a isto. Pero tamén me gustaría ver o tema de como podemos cambiar este desbalance de xénero. É un problema de que non explicamos ben ás nenas pequenas a que se poden dedicar estudando tecnoloxía. Porque o enxeñeiro informático o especialista en forma de datos é un home que traballa illado da sociedade? Como podemos resolver isto? Hai unha iniciativa que me gustou moito cando a lin, que a Conselleira de Educación de aquí presentou unha nova materia, Inteligencia Artificial, para primeiro de bacharelato, que terá unha carga lectiva de 2 horas semanais e que se irá implantando en todas as etapas de forma transversal. Eu creo que é un pequeno gran paso para o deseño da educación do futuro, pero que non é só: vale, vamos intentar darlle ás nenos e nenas ferramentas para que coñezan realmente a tecnoloxía que se pode aplicar á sociedade, que pode dedicarse ao campo que queiran. Que opinades respecto a isto? Aquí a pregunta é moi amplia. Empecemos co tema. Deixo yo a Inara no sistema universitario. Por que non absorbe tanta demanda? Eu, como parte do sistema universitario, teño que dicir que a universidade é unha mole lenta. Custa. Na súa defensa tamén teño que dicir que ten unha rixidez normativa que dificulta moito que se adapte de maneira rápida á velocidade o que vai aí fora, o que sucede aí fora. Calquera que está dentro sabe que sacar unha nova titulación é un inferno e optase pola vía do título propio, porque se imos a graos oficiais, entón xa caeche toda a maquinaria de todas as institucións que van detrás, verificacións, etc. Mellor nin entramos niso. E o que tarda todo. Claro, a universidade está deseñada para un mundo no que efectivamente dista do que está fora, entón cústalle por mentalidade, por cultura, pero tamén pola rixidez do contexto no que se encontra. Ás veces, cando falamos de reformar a universidade, a nova lei de universidade, agora que está aí, o que hai que facer, penso eu, é desregular. Eu quitaría pexas que hai agora para facer cousas. Cada paso que queres dar, para cada paso cómpreche papéis, vicerreitorado, xerencia. É unha cousa complicada. A burocracia arrástrate. Acontece o mesmo, por exemplo, na formación profesional, que está chamada a protagonizar o impulso da digitalización e, por unha banda, os novos títulos de formación profesional tardan unha media de 4 ou 5 anos, estamos nas mesmas. O sistema educativo é un sistema lento de por sí, e logo, por outro lado, estamos a promover un discurso de sí a FP, pero non hai prazas para cubrir a FP. Este curso, por exemplo, situación como a de Madrid ou Cataluña, foi pavoroso. Saiu na prensa porque había unha demanda de formación profesional enorme que non se puido cubrir en centros públicos. Así que xa estamos introducindo novas fendas na formación profesional. Ata agora resultaba que a formación profesional era para aquel que non valía e agora estáse posicionando como algo relevante e imos deixar fora aos que sempre quedaron fora. Iso por un lado. Polo outro, o tema do xénero. Para mí o tema do xénero, que se mete todo no pack das vocacións científico-tecnolóxicas, mulleres, eu diferenciaría certas vocacións científicas e efectivamente as tecnolóxicas. A presenza de mulleres en disciplinas vencelladas coa bioloxía ou a sanitaria é moi alta. E son disciplinas científicas. En isto temos unha presenza clara. Entón, algo ocorre realmente con aquilo que ten que ver coa tecnoloxía. Eu creo que ten que ver co discurso que está debaixo da tecnoloxía. Como construímos a tecnoloxía? Creo. Que o enfoque é un enfoque de cacharro, de máquina, de dispositivo, e non de obxectivo. Para que imos usar iso? Completamente de acordo. Entón, nós aí non encontramos o encaixe. Que ocorre? Que a tecnoloxía se segue a desenvolver, segue a desenvolver e por homes. E, por tanto, ese discurso segue a prevalecer. Eu creo que se cambiamos ese discurso, quero pensar que nós imos soas. Isto amólame, porque sempre se pon o foco que somos nós a que temos que ir a tecnoloxía e non ao revés. Eu creo que se cambiamos o discurso que subxace o desenvolvemento tecnolóxico, nos imos soas, porque non necesitamos que nos leve ninguén a ningún sitio. Eu teño un claro exemplo do que dis. Cando lanzamos na Universidade Pompeu Fabra un novo grado que era Enxeñería Matemática en Ciencia de Datos, dicían: "Quitalle do nome de enxeñería, porque senón non vai vir mulleres". Non, porque eu fixen enxeñería porque quería ser enxeñeira, porque non vou poder ser selo. Cambiamos o discurso: en vez de ensinarlles as materias que van facer, os créditos, matemáticas, física, electrónica e tal, vamos dicir para que lles vai servir esta carreira cando acabe. E fomos docentes investigadoras da universidade a moitos centros cataláns de secundaria explicándolles: "Eu dedícome a isto, eu aplico a inteligencia artificial á saúde mental, eu analizo imaxes de fetos para ver se teñen algunha información, eu aplico análisis de datos en datos financeiros". Pois descubrían profesións novas, non sabían que se podían facer este tipo de cousas. E isto foi antes de lanzar o grao. A primeira matrícula de grao foi un 50% de mulleres e mantívose ali ao longo de todos os anos. Facer iso explícito, que saiban cando entran nun hospital, non sei a porcentaxe que hai, pero cada vez hai máis medicina e tamén enxeñaría. E iso está aí. E forma parte dese mesmo escenario. Coido que o que prevalece non é nin esa imaxe, nin ese discurso, nin ese enfoque da tecnoloxía. E iso é o que marca a distancia. Eu creo que a educación que precisamos, a escola que necesitamos, a escola que será do futuro será unha escola aberta e iso vai nolo permitir a tecnoloxía, porque xa non fai falta saber algo como o profesor, senón que te conectas con alguén que está cruzando o charco alá, máis alá e pode dar unha clase contigo de maneira simultánea. O que se trata agora mesmo é de abrir as escolas, de abrir as escolas e de permitir que se forme dende primaria xa a posibilidade de que vexan en persoa, de real, de verdade, moita vez polo que consumimos a través dos medios de comunicación, das redes, para iso son estereotipos que se seguen a repetir e que se repiten sen querer, de que consumimos de maneira inconsciente eses prexuizos. É moi importante abrir as escolas, darlle cabida, achegámonos e mostrámoslles. Son escolas que permiten e deixan ver, pero desde xa, dende abaixo. Antes se dixo, xa se empeza a notar en primaria. Nas primeiras idades: "Ai, a min isto xa non se me dá ben". Como? Se tes 9 anos, como se che vai dar ben? Seguro que daráseche ben, pero terás que intentalo e probalo. Como non teñen modelos e referentes e os modelos que se ofertan sempre son os mesmos, por iso é moi importante que a escola sexa aberta, que se permita entrar ou que se permita sair a ver as científicas, aos técnicos, que se lles explique para qué. E eso é moi importante, non só xa arriba, non só na función de orientación, como orientador te vai orientando a que te queres dedicar, senón dende abaixo, dende que están medrando. Completamente de acordo. Xa só para rematar, que xa vexo que nos toca o turno de a quenda de preguntas, vedes a educación personalizada como a clave quizáis da educación do futuro? Por exemplo, Ainara? A educación personalizada é a manifestación da digitalización na aula. A digitalización ten dúas ramas: a nivel de aula e de centros de educación especializada. A capacidade que ten para adaptar e facer un traxe a medida de cada un. E iso a tecnoloxía facilita moitísimo. Para min hai outra parte da digitalización que eu sempre a poño na mesa, Que é a dixitalización do sistema en sí e o impacto que ten isto no deseño de políticas públicas. Disto ninguén fala e non están. Nos fondos europeos non está, vaise utilizar todo menos o sistema educativo. Mira que non estamos xerando datos neste momento no sistema educativo que se poderían recoller, analizar trayectorias educativas, está contemplado na nova lei educativa. Hai moitísima información que poderíamos recoller para avaliar programas, políticas públicas, traxectorias de alumnos, enfoques que funcionan mellor ou peor e orientar ou reorientar tanto os orzamentos, os cartos, como monitorizar o que funciona e o que non funciona. Aplicar todo isto que falamos da inteligencia artificial e do Big Data á xestión do sistema. Non tanto unha materia se cadra, que neste país sempre solucionamos as cousas metendo máis materias, pero sí que o sistema en sí mesmo deixe de pedir aos centros e aos profesores que fagan e que se poña el como sistema, que poña as pilas. Eu o que creo que é importante nesta educación que non esquezamos que a tecnoloxía ten que xa chegou á escola, é unha prioridade, volvo a repetir, pero que non esquezamos esa parte humana, esa parte de valores, esa parte que ten que estar. E coa chegada da COVID, sen dúbida, a tecnoloxía demostrounos a importancia que ten dentro das aulas, sobre todo para atender a diversidade. Permitiunos, abriunos un abano, facilitounos o labor docente, permitiunos personalizar a educación e creo que iso é importantísimo. E repito, a tecnoloxía sen valores, sen docentes, sen alguén que xestione, sen alguén que axude a que iso sexa máis doado e mellor, non serve. Paréceme unha conclusión perfecta para empezar a nosa quenda de preguntas. Vexo unha chea de mans levantadas. Moitas grazas. Falamos de fenda digital, onte falamos de capacidades, pero por parte dos adultos. Ah, perdón. Hoxe falamos de fenda digital. Onte falábamos de incapacidade de xestionar a tecnoloxía por parte dos adultos, porque hai unha perda de control. Non sabemos como adultos xestionala. Esta semana había un empresario que me explicaba o seu modelo de negocio que se beneficiaba esta situación. Hai unha falta de atención. Daquela, esa falta de atención impide de facer desenvolvementos cognitivos. Eles desenvolveron un bot para facer preguntas, e a preguntas sinxelas, respostas sinxelas. Esa é a realidade que temos. Eu vexo nos meus fillos que non son capaces de xestionar toda esta tecnoloxía. Preocúpame moito máis a situación de incapacidade de xestionar a tecnoloxía, ese paso que dende das escolas están dando, creo que lles está facendo dano. Non se trata de educar os pais. Os pais tampouco saben xestionar a tecnoloxía. Están con aparellos todo o día abertos a mundos que non coñecen e cada vez máis agora hai libros digitais. E, por outro lado, vexo que tamén hai outras formas de educación que rompen con este modelo tecnolóxico. Non sei, eu como pai sí que me preocupa toda esta situación. Sí, isto é un pouco o debate que casi comentábamos antes. Antes da pandemia, moitas familias ou hai un pensamento aí de que meter a tecnoloxía nas aulas, son moi pequenos, son moi cativos, non deben estar tanto tempo co ordenador conectados. Isto realmente é unha realidade, é unha necesidade. Non deben estar tanto tempo conectados, pero sí que fai falta introducir a tecnoloxía. Outra cousa é que esa ferramenta ou ese recurso, que é un recurso, a tecnoloxía non deixa de ser un recurso, non substitúe o docente. E o docente ten que ter un abano máis grande de ferramentas para utilizar na aula. Traballo cooperativo, ten que saber utilizar inteligencias múltiples, ten que saber traballar. Traballo por proxectos, ensinar a pensar na aula, traballo emocional e tamén servirse da tecnoloxía, pero non que a tecnoloxía se convirta na única ferramenta docente para ensinar. Moitas veces, igual que antes que sucedía co libro de texto, o libro de texto é unha ferramenta, é un recurso, pero non é un único recurso do que ten que dispoñer o profesor. O peligro que corremos: a tecnoloxía veu para axudar, para mellorar a calidade de vida, pero non podemos, e aí estou totalmente de acordo, é que non podemos focalizar no ordenador como única e exclusiva ferramenta para aprender de maneira constante durante as 5 horas que teñen lectivas ou nalgúns sitios máis, porque ademais iso sí que está facendo dano aos nenos, iso non se debe facer. E iso pasou durante a pandemia. Durante a pandemia, inclúome eu como nai, controláramos ata ese momento a tablet. Ahora non hai tablet. De súpeto chegou a pandemia e si eu si tiñamos que estar en videoconferencia 2 horas continuas que con un neno que tiña 8 anos, que aquilo era unha tolería. Temos que utilizar as cousas de maneira correcta e para iso compre formación docente para entender que esa non é a única ferramenta que hai, pero tamén compre información para as familias, ben sexa dende as administracións ou dende as propias AMPAs, que se poidan formar sobre un bo uso, porque moitas familias non son conscientes do que pode pasar a través diso. Un control no número de horas ou un control no que están consumindo, por suposto, está dentro desa formación, ou debería estalo. Non sei se contestei. Calquera decisión que se tome que teña que ver coa educación que se base no dispositivo e non no proceso educativo está mal tomada. O problema é que moitas das decisións que se toman, por iso dixen que me preocupa especialmente a política pública que se está implementando de repartir dispositivos que parecen que caen do ceo, é que a decisión ten que ser pedagóxica. E esa decisión ten que levar que é o mellor para a aprendizaxe dos alumnos. E iso pode pasar por usar tecnoloxía ou pode pasar por non usala. E aquí, que eu traballo para unha fundación de innovación, tamén poño sobre a mesa. A tecnoloxía disfraza moitas veces de innovación cousas que non o son, porque non cambia os procesos, cambia os soportes ou os formatos. Pero seguimos facendo o mesmo. E se queredes velo, seguro que aquí recordamos os cuadernillos rubio, que todos os tivemos aquí, baixadevos a aplicación, veredes como é. Educativos de referencia hablábamos antes. Nos sistemas educativos de referencia que dos que falábamos antes, como en Finlandia, ahora están sustituindo as clases de caligrafía por clases de mecanografía. Pero eles seguen mantendo. Evidentemente vai ser necesario teclear porque o vas a usar ou non o vas a usar ou o mellor non o usas porque por voz. Tomar calquera decisión educativa nunha decisión tecnolóxica a velocidade a que vai a tecnoloxía, e ti sabes máis diso que eu, o que agora mesmo é, dentro de 10 anos xa non está. Eu dedícome a cousas que non estudiei na carreira. Por iso tan importante é aprenderlles aos nenos que estamos nun mundo cambiante e aprenderlles flexibilidade cognitiva. Para iso os docentes somos un exemplo. Como non funciona o ordenador ou colles unha tablet, a min pásame que a veces síntome moi torpe, que é unha maravilla para eles, porque estoulles mostrando ou como nais ou en calquera traballo fallas, pero ese fallo convértese: "Rapaces, hai que ser flexibles. Se non funciona isto, hai que buscar outra cousa". Non podemos estar aí pendentes diso. Non, porque hai no mundo do cambio a forma de cambiarse. De feito, coa COVID tuvemos que cambiarnos. Se cambiamos, sobrevivimos. O futuro é este. Este é o futuro no que teñen que estar eles preparados. Por iso volvemos ao que falábamos. Non debemos descargar todo no ordenador. Eu xa uso o ordenador, xa innovo, xa estamos tecnolóxicos, senón nesa formación do ser xunto co do saber. O ser capaz de adaptarse, de cambiar, de aprenderlles, por eso esa parte de traballar a intelixencia emocional nas aulas, ese moverse, aprender doutras formas que non sexa a través da tecnoloxía, pero a tecnoloxía é necesaria. Vamos a por más preguntas. Antes de nada, darvos las gracias aos tres, porque me pareceu moi interesante. Quería preguntarvos as tres como docentes, tendo en conta o preámbulo da LOMLOE, a nova lei de universidades, Como crees que vai ser posible incorporar na educación esas temáticas das que falábamos, a educación emocional ou a saúde mental no día a día dos alumnos? Eu respondo rápido. Eu digo sempre, porque así é o que o vexo. Pódese cambiar 20 veces a lei, as 25.000, as veces que queira. Se non cambia o docente, o que está o pé da aula é o profesor ou a profe, o mestre. Se non cambia o profesor, pouco vai cambiar. Ten que cambiar o proceso, ten que cambiar dende dentro, que xa o dicía Ainara. O profesor é o motor do cambio. Polo tanto, non se trata de crear unha materia máis de educación emocional, nin de crear unha materia máis de inteligencia artificial. Trátase de que dentro das aulas é tan importante falar, pois falemos de inteligencia emocional ou falemos de inteligencia artificial na aula de lengua. Usemos a lingua para falarmos, para resolvermos conflictos, para resolver a competencia social, porque falamos de ser competentes, non só de que aprender un contido, senón de saber usalo cando saes a vida, cando tes un problema real. Traballemos daquela dunha maneira máis práctica, cun currículo máis práctico, non só tan teórico, e abrangamos iso dunha maneira máis real. Eu teño que dicir que a lei é un marco que flexibiliza este enfoque, que este enfoque sexa posible, e o novo proxecto do desenvolvemento curricular que se pode consultar neste momento está en fase de proxecto non definitivo, falta o peche, pon na mesa un currículo, primeiro, cun enfoque distinto, que é competencial, que favorece todo isto que estamos todos falando e que facilita a introdución de todas estas temas que están orientadas a unha formación máis integral e non tan estritamente académica ou enciclopédica, que é como se caracterizou o currículo do noso país, sobre todo en secundaria. Potenciar as soft skills. Imos a máis preguntas, que queda pouco tempo. Moi rápido, moi rápido. Espera polo micro. A min é un tema que me doe moito sempre. Eu que traballo nun ambiente internacional, os españois estamos tan ben formados como calquera, pero contamos as cousas moito peor que os demais. E iso fai que os investigadores compitan cos fondos europeos. Este ano dicíame un amigo investigador, porque co Brexit os británicos xa non compiten, porque eles contano moi ben. E no meu traballo pasa o mesmo. Os españois contamos as cousas moi mal. E isto para un proxecto de vida. Que podemos facer para que poidamos saber contar mellor as cousas? Porque contar é ordenar os datos, ordenar o razoamento, preparar un discurso, elaborar unha historia que sexa atractiva. E niso vai no la vida como persoas ao longo do noso percorrido vital. E non pode ser que esperemos para as novas normativas. Eu penso que nas escolas, ata este momento, prohibíusenos falar. Séguese a prohibir falar. Non se pode falar co compañeiro que tes ao lado. Se prohibimos falar, como imos aprender a falar? Danos o medo o ruido, moléstanos o murmurio, agora estamos falando, estamos comunicando. É preciso crear aulas onde haxa debates, argumentacións, reflexións, onde eles se atrevan a subir, a expoñer, poñelos ante todo este movimento, dende o berce, dende xa. Non cando, si esperamos a que medren, xa estamos noutras etapas da vida que o mellor xa hai outras emocións, pero xa me dá vergonza. Pero se van preparados dende pequenos, iso sería algo moi básico. Mais non sei, pero iso sería moi básico, deixar falar nas escolas, permitir falar, permitir a comunicación, que traballen xuntos. Agora chegou a COVID serviu de excusa plus, agora xa hai unha excusa plus para manter a distancia e non poder falar, ben separados do profesor, non nos tocamos e que non falamos, e se había moito ruido é peor. Creo que hai que falar. Sí, muy rápido. Uns comentarios sobre os referentes. O importante que é ter mulleres referentes. Ana é moi humilde, pero é que ela visibiliza, está na iniciativa Visibiliza, paréceme importantísimo. Dende aí donde empeza o cambio. Pero agora vou á pregunta, e é sobre os modelos educativos. Creo que sei a resposta, pero vou dicir primeiro o que eu creo que é a resposta. Hai todo este movimento de homeschooling, de educar na casa. E isto, pois, é baseado, estas persoas teñen boas notas nos exames X, pero non sei se están valorando outros compoñentes. Así como peche, gustaríame que como o vedes, ben, mal, porque é un movimento que se escoita moito últimamente. Como o vedes? Eu creo que a escola traballa nun desenvolvemento integral. Non digo que non poidan aprender os nenos fora da escola. Podes aprender en todos os sitios, a todas horas, coa tecnoloxía, aínda a veces explica a división a alguén que non son eu. Pero é certo que a escola traballa nun desenvolvemento integral e para ese desenvolvemento integral fai falta vivir na comunidade. Ese berro que lle pegou un, "Déixame un folio", "Non cho deixo". Eso construe a aprendizaxe. Eso é un momento de medrar como persoa, se o docente o aproveita. Polo tanto, home, pode ser que nunha casa sexan dous, tres alumnos, dous ou tres fillos, pero eses contornos sociais son moi necesarios para ese desenvolvemento integral, que non só se trata de saber, trátase de moito máis. Esa é a miña opinión. Eu pecho como a gran ganadora da pandemia é a escola, é construir a escola. Na escola non só é escenario de aprendizaxe académico, é escenario de moitas cousas, ata de enfadarte e resolver os conflictos, de compartir, de pegarte, do que sexa, pero todo é un escenario da sociedade en xeral. E os nenos precisan ver outras cousas máis alá do que pasa nas súas casas, coas súas familias. E despois xa poñer o componente de equidade. O modelo de homeschooling só é viable para determinados tipos de familias, familias con determinados niveles educativos e con estruturas familiares que lles permiten ou non traballar os dous, pero dende un punto de vista da equidade non é un modelo contemplable. Non se pode trazar como un modelo que sexa susceptible de ser adoptado de forma xeral. Evidentemente, en España viven unha situación que non teñe un marco legal moi claro, tamén o digo, non é como noutros países en Estados Unidos, pero eu sempre farei unha defensa da escola. Bueno, pois se vos parece, deixámolo aquí. Grazas, compañeiras. Foi moi enriquecedora esta conversa na que puxemos os problemas sobre a mesa, pero tamén solución. E grazas sobre todo á organización por permitirnos esta comunicación que tivemos hoxe aquí, por estas preguntas tan enriquecedoras, e sigamos compartindo este foro mañá.